Xa ten unha raigame especial, non só en Valdeorras, non só na provincia de Ourense, sino en toda Galicia. Eu creo que tamén xa ten renome nacional, porque o Concello do Barco aproveita e fai moitas promocións do Botelo. Históricamente eu asistí en algunha en Madrid, tamén en cidades de Galicia, e a verdad que o Botelo agora mesmo é unha das principais festas gastronómicas de Galicia, e así é unha festa de interese turístico galego que aspira a ser festa de interese turístico nacional. Bueno, hai que traballar e poñernos en marcha para que seguro poida ter este recoñecemento. Desde a Axencia de Turismo de Galicia, é unha satisfacción poder contribuir a ampliar este programa. En este caso, é unha actuación, unha obra de teatro e tamén unha actuación musical con Magín Blanco, que é outro valdeorrés, todo queda na casa. E entón, nos contribuímos o ano pasado tamén coa actuación de Budiño, e desde logo o ano que ven. Es que ano xa correu. Claro, claro. Que contribuir dun xeito máis especial. E entón, é unha satisfacción por eso, que ampliar o programa e que cada vez o Botelo teña máis cousas que ofrecer a todos os visitantes, os propios veciños e os visitantes. Eu o que quero tamén é darlle os parabéns ao lado da concelleira e ao alcalde por elevar o Botelo a esta categoría tan importante e por ofrecer, xa a principios do ano, cando é a temporada máis baixa turísticamente, está un pouco ralentizado todo, ofrecer e ter unha oferta complementaria dentro da comarca de Valdeorras que ven atraendo cada vez máis visitantes e nada máis.